son Mar, de Malle Estudio. En Malle é un estudio no que eu traballo con redes de pesca. Recollo as procesoas e convirtoas en tapices decorativos. Dende sempre chamaron a atención as redes que aparecían nas praias, porque estéticamente pareceme que son preciosas. Entón eu vi esas marañas que creaba o mar e eran, bueno, a mezcla de volúmenes, de materiais e de cores pareceu preciosa, pero é certo que logo ten un lado terrible. Estes tapices queren buscarlle unha segunda vida a esas redes que, bueno, que tiveron a súa función, que recorreron miles de millas, pero que ao final acaban, pois, algunhas perdidas no mar. Outras non están perdidas, outras realmente con acordos que fago con cofradías de pescadores, pois as redes que eles xa non necesitan ou que xa non lles sirven, pois recollo as eu. O que faime moita gracia porque as redes que para eles son peores, non? As que están máis rotas, máis estropeadas, son as que a min realmente máis me chaman porque, bueno, pois todos eses rotos, esas marcas de óxido que teñen, esos arreglos que xa lle fixo algunha redeira ou dúas ou tres, é un pouco que lle dan ese carácter máis especial ás peces. Eu chamolle tapices porque un pouco a orixe, o punto de partida é o traballo do tapiz de alto lizo, no que existe unha urdimbre e unha trama. Pero, bueno, realmente logo cas redes, pois, cada tapiz e cada rede é un mundo distinto. Mesturo moitas técnicas, sí que partín das técnicas tradicionais de tapices, pero bueno, pois ao final entra tamén pois, o ganchillo, a costura, utilizo todo tipo de ferramentas, pois, incluso de cerámica, de carpintería. Para min estar dentro da artesanía de Galicia é moi importante, creo que é un canle de difusión fundamental. Agrupan ademais a toda esta artesanía galega que está ademais florecendo, de xente superpotente, moi creativa, moi contemporáneo. E, bueno, a verdad que fíxome moita ilusión cando por fin conseguí estar aquí dentro. Sigo dende sempre todo o traballo que fan e a verdad que estou moi contenta.